estamos acomodadas? Casi sí, non? Ben, pois para lle por o ramo a esta xornada tan linda, permitídeme a cursilería, pois temos a Olga Nova. Para min, estar presentando Olga Novo é un agasallo, saben os meus compañeros e as compañeiras, un auténtico agasallo. Olga Novo naceu en Vilarmao, tivemos, grazas ao Cafi e a Carlos, a posibilidade de coñecer Vilarmao, coñecer a súa casa, a súa familia, unha gozada, non? Poder entrar na intimidade dunha poeta. Bueno, xa sabedes as circunstancias do seu nacemento, que ela ten contado no Bosque dos cromosomas, naceu no Sincamil, etc. É profesora de ensino secundario no IES da Pinguela de Monforte, é a responsable da biblioteca escolar, leva clubs de lectura, por tanto está na súa salsa, no seu entorno. É especialista, foi lectora na Universidade de Rennes e é doutora en literatura galega, tamén estudou en Santiago e doutora en Rennes. Crítica literaria, especializada en celtismo, en erotismo, surrealismo, en propostas radicais conectadas con pensamento feminista libertario. Ten libros de ensaio literario sobre Claudio Rodríguez Fer ou este mesmo de Uxío Boneira, que é unha xoia. Participa na revista Luces cos seus artigos denominados Bosque dos cromosomas, que creo que vai sair pronto nun libro. Como poeta, publicou A teta sobre o sol, Nos nus, A cousa vermella, Cráter, Felicidade. Recibiu o Premio da Crítica Galega no ano 2011 da Crítica Española e sabedes que con Felicidade recibiu o Premio Nacional de Poesía no ano 2020. Na lista de 50 libros máis lidos nos clubs de lectura galegos só hai un libro de poesía. Entón, a ver que nos pasa, poeta. Boa tarde a todas e a todos, compañeiros e compañeiras do ensino. É para min, desde logo, unha honra, claro, pechar esta xornada aquí con vós. Desde logo non teño máis que palabras de agradecemento para a asesoría de bibliotecas, para todas as traballadoras e traballadores que conforman esta asesoría, e, tamén en especial, e desme permitir aquí, para aquelas persoas que arrastraron masas a miña aldea, Carlos, nese roteiro que espero que poderlle dar continuidade nos vindeiros anos. Estades todos e todas convidados, iso sí, vou ter que encargar unhas cantas empanadas máis desta volta se veñen toda esta xente, non? A miña intervención de hoxe tituleina A lectura do infinito. Pola mañá unha amiga aí fora dicíame: cando vin o programa e vin isto do infinito na última sesión xa me asustei e pensei imos estar hasta as 12 da noite mínimo. Non vos preocupedes, ás menos cuarto en punto rematarei e damos de fin a esta xornada xuntos e xuntas, que espero que vos fose productiva e, sobre todo, fermosa no que se refire a nivel de encontro humano e, por suposto, claro, de aprendizaxe. Quen somos cando lemos? Que queda dunha lectura en nós? Cando pechamos un libro, que parte de nós se transformou? Fixemos a fotosíntese?
Acelerouse o pulso. A imaxe que estades a contemplar é a dunha libélula no seu proceso de transformación, como cando as serpes cambian de camisa e abandonan a súa antiga pel ao bordo dun carreiro calquera. O ciclo de vida das libélulas comeza na auga, xusto baixo a superficie na que dialogan discorrendo 2 átomos de hidróxeno e un de oxíxeno. Nese primeiro estadio de larvas, respiran por branquias, igual que calquera peixe ou que calquera efémera. Entre comezos de abril e primeiros de outubro, as libélulas emerxen da auga do río. O intre da emerxencia é extremadamente delicado. Chegado o momento final da metamorfose, a orde biolóxica cúmprese de xeito irreversible como un mandato innato e intuitivo. Entón, o abdome bombea unha serie de fluidos que chegan ao tórax e cuxa presión remata por racharlle a pel e abrir unha fenda por trás da cabeza. A través desa fisura, sae ao ar abandonando o seu antigo esqueleto, denominado exuvia, cando o esqueleto abandona tamén as antigas tráqueas. Acabada de emerxer, case na transparencia, debe colocarse ao sol para aquecer e que as súas veas bombeen sangue e se active a circulación. Se o día nubla, corren o risco de perecer. Copulan facendo a forma dun corazón, pousadas nunha pedra, nunha herba e mesmo en pleno voo. Quizais, cada vez que pechamos un libro tras a lectura, deixamos o noso exoesqueleto prendido nunha herviña a carón dun río e contemplámolo fronte por fronte. Esta era eu antes, esta son eu agora. E aí tedes nesa imaxe, en efecto, a de antes e a de agora, a exuvia, a pel abandonada e o novo corpo ollándose. Moi probablemente, a totalidade dos que hoxe estamos aquí tivemos esa experiencia radicalmente transformadora, pero seguramente a maioría dos que aquí estamos vimos de familias humildes en cuxa memoria ficaron poucos libros ou ningún. Moitos dos que aquí estamos somos, como docentes e como lectores, o resultado dunha vitoria imprevisible extraordinaria, a dos subalternos e subalternas que foron quen de darlles estudos aos seus fillos cun enorme esforzo persoal e coa axuda dun sistema de ensino público. Sen eses 2 pilares, eu, polo menos, non estaría hoxe aquí. E por iso, estas miñas palabras de agora queren ser unha homenaxe aos vosos pais e nais, que ao mellor, como os meus, quedaban con escasas 1000 pesetas no peto para pasar a semana porque nos daban o que tiñan para que viñésemos a Santiago e non nos faltase de nada. Como dicía Novoneira, a Galicia obreira, a Galicia mariñeira, a Galicia labrega, a procura e a conquista daquilo que non tiña, o saber académico, confundido, quizáis, co verdadeiro coñecemento. Ben sabemos que non é así, que non hai alta nin baixa cultura, porque no saber non existe a xerarquía, ese gran invento do poder para exercer violentamente o control sobre nós. A etimoloxía ensina que cultura foi, primeiramente, o labor da terra, e que o feito de nos cultivar remite necesariamente aos saberes primeiros da supervivencia. É menos cultura saber botar o pan no leiro de xeito que medren as espigas que comprender un algoritmo. É menos cultura segar a erva, alimentar 12 bóvidos, munguir con delicadeza unha vaca que coñecer a fórmula da velocidade. É menos cultura sandar a picadela dunha araña cun corno de alicornio que trazar unha circunferencia. É menos cultura chantar uns guizos na horta para que agateñen as favas que saber que é unha epanadiplose.
Eu fun unha nena sen libros, pero rodeada de cultura. Aprendín a botar o mineral no rego de patacas, a apañar, sen me picar, as castañas do ourizo, a saber cando hai que sementar o trigo e que se hai castelos de tronada da banda de Quiroga é que logo chega o trebón e hai que apurar as vacas cara a corte e tamén que se vai mollar a erva. Sei amasar o pan e desentretirar as tripas dun porco. Sei bater o seu sangue na ola para que non coalle. Coñezo perfectamente as diferenzas entre o ceo gateado e o ceo toldado e chover a ceo aberto e que entre marzo e abril cuco morto ou non quere vir, pero sempre ven. Aprendín coa miña nai a respectar o camiño da formiga que carreta un anaco de pan dun tamaño moito maior ca ela, a apartar o meu pequeno pé do paso do verme e contemplar extasiada como se pecha unha margarida para dormir ou aquela floriña humilde á beira do camiño. Con esa nai hipersensible e co pai sabio, aprendín a ler por vez primeira. Aprendín os significados da materia, o sentido último daquela bolboreta que me pasou rozando a idade de 7 anos e que está neste intre sobrevoando as vosas mentes. Aprendín que un fento é un fractal e que a cuncha do caracol forma unha espiral logarítmica. Souben que cun pouco de sosa cáustica e pingo se fai xabón e o xesto musical da miña nai remexendo a mestura é o que lle confire escuma e é o que fai dun panal a forma pura de deterxente. Aprendín a comprender a dor dunha ovella no fondo do cortello cando mea como unha máter triste porque lle levaron o añiño. Aprendín a tirar por un poema e por un becerro cando se lle ven as patas. Aprendín, antes de saber unha soa letra, a ler, seguramente como a vos, o infinito. A nai da miña nai, a miña bisaboa, era analfabeta. Nas escrituras da casa figura, ao final dos documentos, unha liña estremecedora. E firma su marido por ella no saber. Non quedou ningunha traza escrita dela, malia ser a herdeira e a dona da casa. As marxinais dos marxinais. Foi unha nena orfa que andou descalza ata os 16 anos. Un día, sendo meniña, estaba a lavar no río e alguén a foi avisar de que a súa nai xacía morta no hortiño de Entre Ríos, na aldea de Sá. A noite anterior houbera vendaval e a súa nai Carme pensou pola mañá e ir a apañar algunhas castañas que de seguro habían caer no río. As castañas que aboian na auga non son de ninguén, así que non fago mal ningún. Ergueuse cedo e marchou co seu cestiño a apañar as castañas sobre a tona do río. Cando xa case tiña o cesto cheo, apareceu a dona do castiñeiro e increpouna chamándolle ladroa. Ladroa, que me estás a roubar as castañas. Eu non, Rosa, nada che roubei. Só apaño as que caeron na auga, só esas. Ladroa e ladroa, os berros, ladroa. E eu non, Rosa, nada che roubei, e senón, e isto dixo a miña tataraboa, e senón que caia morta aquí mesmo. E a miña tataraboa, que padecía un mal cardíaco, caeu morta naquele intre, ali mesmo. Foi no hortiño de Entre Ríos, ali quedou a miña tataraboa co cesto case cheo e o corazón detido naquela mañá de outono. O meu tatarabó, o seu home, casou non moito tempo despois. Imaxinade con quen casou. Tiña un castiñeiro. Hai que comprendelo tamén. E a el quedábanlle, ademais da miña bisaboa, Manuela, quedábanlle outros 2 fillos.
Na familia tense contada moitas veces esta historia, claro. A miña avoa dicía moitas veces: a Rosa foi boa para a casa, porque tiña lameiros, tiña prados, tiña facenda, foi boa para a casa. Agora, para os fillastros non foi tan boa, claro. E entón ela pechaba o arcón do pan cun cadeado, pechaba con chave, e deixaba que os seus fillastros marchasen traballar sen nada no estómago. Nunha desas mañás, un dos rapaces marchou traballar á leira do viñal e mareouse ali, mareouse porque non levaba nada no estómago, en efecto. E cando o trouxeron para a casa, a miña bisaboa pedíalle a tal Rosa: abra o arcón do pan, que o que lle pasa ao meu irmán é que ten fame, marease coa fame. E a señora respondía que non, que ela non ia abrir o arcón do pan ata que chegase o pai. E chegou o pai, e entón contáronlle por que o rapaz se mareaba, e entón o meu tataravó colleu un machado e coa esquina do machado petou no cadeado do arcón e dixo: nesta casa nunca máis vai estar o pan pechado para ninguén. Conservamos ese arcón na casa, por suposto, sen cadeado. A miña bisaboa traballou de criada e, cando tiña máis ou menos a idade de 15 aniños, pois marchou a traballar a un túnel que se estaba abrindo, ese túnel polo que chegou a primeira locomotora a Ourense. Era a única muller traballando na extracción da pedra naquel túnel. Con aqueles cartiños que xuntou, carretando culeiros de pedra, comprou as súas primeiras zapatillas. Tiña 16 anos. A miña bisaboa era a única muller a traballar no túnel da Frieira, polo que pasou a primeira locomotora que chegou a Ourense. Carretaba pedra en culeiros e así gañou os cartos cos que mercou estas zapatillas das que vos acabo de falar. Ás veces, eu inda sinto na planta dos meus pés o seu frío e parece que inda se me crava algunha espiña. A miña bisaboa, que pasou fame e nunca aprendeu a ler nin a escribir, ensinoulle, non obstante, moitos romances tradicionais á súa filla e á súa neta, e polo tanto a min, e polo tanto a miña filla. Girineldo, Girineldo, paje del rey más querido, si fueras rico en la hacienda como eres galán polido, esta noche, Girineldo, la vías pasar conmigo, por exemplo. Que é moi bo para ligar, Ben, Manuela Fernández non sabía ler, non sabía escribir, pero sabía. E co saber das súas mans, porque ela tiña maus, non tiña mans, teceu colchas no seu tear soa. O único dote que recibiu miña nai cando casou co meu pai foi unha colcha do tear da súa avoa. Nela inscribiu a bisaboa as iniciais do seu nome. Aí a tedes. A verdade é que tiña pensado traer a colcha, pero teño que recoñecer que pesa moitísimo e non tiña moi claro onde ia poder colgar. Entón, finalmente, decidínme pola imaxe. E a tedes, quizáis noutra ocasión poida vir carretando a colcha. Inscribiu, entón, as iniciais do seu nome nesa colcha, Manuela Fernández. E esta é a única sinatura que temos dela. Non sobre un documento oficial de propiedade, senón coa lá das súas ovellas nunha colcha para abrigar a miña mente e hoxe tamén a vosa, inda que iso non fai falta que vai calor. As primeiras letras que viu a miña nai cando era nena foron estas dúas, o M e o F da súa avoa, nun libro de lá, de cores, que daba calor sobre a cama. Este foi o método de lectura das nosas subalternas. Danza da bisaboa descalza. Pietá, Pietá, a miña bisaboa pasou fame e a min o calcio da linguaxe alimentame os osos.
Andou descalza ata os 16 anos, co arcón do pan pechado con cadeado, fascinada polo brillo dunhas letras que non entendeu nunca. Desde nena, sen querer, destapo os miolos pola noite e así sinto as túas tripas falándome como un oráculo. De súpeto, o mundo entra en min como nun transo e sei que a túa fame segue viva. Non conseguiches levala contigo enterrada na tumba do teu estómago. Non descansa a miña bisavoa descalza. Estáme tragando o abismo como unha acuarela de Turner. Estás tú disposta a romper o día cunha aixada na canteira onde as únicas maus de muller son as túas e desde que sei todo isto vou rabiosa e tenra polos camiños cravándome a verdade como se fose unha agulla. Estou escribindo isto cos teus libiaus, orfa pequena. Estou dando a entender a túa dolor, a mordisco, sábelo ben, desde o alén. Lavo no pozo do río Rubín as túas maus lumpen proletarias. Luzo a túa escoliose como un ornamento astral. Deixo que a gravidade me apreixe as vértebras e mas enrosque a terra no castro da roda. Pode a túa herdanza xenética seguir carretando pedras ao meu carrelo ata que me tumben. Estou entrando na fase granítica. Reverbero o meu sangue o instante máis feliz da túa vida. E co teu tecido celular fago unha saia de flores para estrear o día da Nosa Señora. Canto che gustaría, querida bisavoa. Ando roendo raíces e soños sós. Dóeme o ventre e a lucidez faime verte na noite menstrual divina onde locen as estrelas que contabas de pequena. Non descansa miña bisavoa descalza. E agora eu, que teño a idade dos metais, son a remotamente, arráncome do teu rastro a razón, vou a onde me levo o teu tímpano como unha cigana errante cantando a mal doror, boto os cans a túa dor, maldigo trigo negro que non comiches, que apodreza a raíz do poder que non che deu de comer. Tantas veces sentiu a túa epiderme o pánico, tantas veces fuches a rompelo día cunha machada ao aire, tantas veces a túa mai morta sobre as augas do río cantou para que dormiras unha aria entre as troitas, ancestra miña, pequena orfa. E aínda agora a lúa bella saca a túa porta de quicio, morde a túa bisneta que fala co sílex de madrugada, fago chispas coa lingua. Axeada baixo os teus pés pequenos é un pensamento que crispa, debería aprender a morder, e que apodreza a raíz do poder que non che deu de comer. Pasa as páxinas da miña mente esta voz invisible que acaso eras ti. Deixa que morda como a boa ladroa de lume e fume e entrego na danza o carozo da alma porque non descansa a miña bisavoa descalza, non descansa a miña bisavoa descalza. Moitas grazas. Grazas de parte de miña nai, que lle encantaría este aplauso para a súa avoa. Aquí vos presento a miña familia paterna. Xa vos presentei a bisavoa materna, pois aquí tedenlos do outro lado. O bisavó José, que é ese señor maior que ten aí unha cadea dun... Bueno, aquí hai unha historia moi simpática que vou contar. Non tiña previsto contala, pero vou na contar. Mirade, no medio está aí sentado o meu bisavó, vedes que ten aí a cadea do reloxo que non se ve, e ao ladiño del ten un dos seus netiños, que era o meu tío Manolo, que era un dos meus grandes informantes. O tío Manolo estaba fascinado por aquel reloxo de peto do seu avó, José. E un día dixolle, pai José, cando morra, vaime deixar de herencia o reloxo? E o pai José dixolle que sí, por suposto. Bueno, pois dali a non moito tempo desa foto, pois o pai José empezouse a poñer maliño e o meu tío oíulle dicir a miña avoa, a súa nai, que é ese señor que ten aquel bebé no colo, que é meu pai, pois oíulle dicir na cociña que o seu pai que xa estaba moi maliño. E entón que fixo o meu tío? Correu polo corredor como unha lebre ata o cuarto e dixolle, pai José, díame xa o reloj, que a mamá dice que morre. Bueno, pois
Isto non debía contar que son así intimidades familiares, pero bueno, xa están todos mortos en realidade, entón ninguén me vai reñer aquí. Bueno, pois o pai José, o do reloxo, o meu bisavó, só sabía asinar, cunha letriña insegura que treme ao final da pluma e da tenrura. A súa muller, que estaba ao lado, tamén chamada Manuela, non sabía asinar sequera. E de novo atopo destoutra banda da familia nos documentos e firma su marido por ella non saber. Tiveron unha filla, a miña avoa Benigna, que tampouco sabía ler nin escribir. E firma su marido por ella non saber. A miña avoa Benigna tivo 16 fillos, porque o cura lle dicía que había que tener los que Dios mandase. E Deus é xeneroso e mandoulle 16. O caso é que o seu home, que xa estivera emigrado na Argentina, que é ese señor da esquina, o Antonio, el, bueno, pois, xa tiña máis mundo e dicíalle, Seica, Benigna, isto hai que lle poñer remedio que nos enchemos de fillos. E entón, el propoñía marcha atrás, claro que era o método popular, non? Pero se ve que o sacristán lle dicía a Benigna, iso non o fagades, porque coa marcha atrás pode che vir medio neno na máis. Entón, con ese sistema viñeron 16 nenos enteiros. Bueno, só chegaron adultos 9. Aquí hai 8, ainda faltaba a última, que ainda nacería máis tarde esta foto. Esta foto foi feita no ano 1930, pois nunha feira, claro. Logrei averiguar por que se fixera esta foto e era para xuntar a documentación para pedir unha subvención, claro, por unha axuda por familia numerosa. Numerosa era. Ben, deses 9 fillos que les tiveron, ían á escoliña, algúns, o día que chovía, o día que non se podía ir á Bouza, o día que non se podía arar ou sachar, o día que non se podía ir ao prado coas ovellas ou que non valía para arrancar o esterco. É dicir, o día que viña malo era o día que se ia á escola, de cando en cando, coas zoquiñas polo bulleiro ata a aldea do lado, e ali, nunha palleira, acaso, un mestre mal pagado ensinaba como podía que 2 máis 2 eran 4. Dous dos meus tíos que vedes nesta foto, entón, o tío Manolo, que está ao lado do pai José, e a neniña que está no extremo, falaronme en moitas ocasións dun mestre, o que le recordaban, o mestre da súa escola na parroquia de Castroncelos. Só me falaron daquel, do resto ocultaron os datos, non serían moi bons. Pero deste falaronme moitas veces, que era, bueno, un mestre, a mí chamábame a atención, non? Como falaban del. Un mestre bondadoso, que non pegaba, que lles acariñaba a cabeciña, que ensinaba doutra maneira, e que incluso a miña tía, que era unha nena moi coxa, a causa dunha poliomelite, que tiña unha perna moi deforme e era moi coxa. Pois ela contábame sempre que aquel mestre que tivera, de pequena, que se chamaba, para colmo, chamábase Don Juan. Bueno, pois Don Juan Seica era raquítico e collía, cando se sentaba na escola, collía a neniña coxa no colo para autoafirmala, claro, e acariñáballe o pelo e dicíalle que era moi fermosa e dicíalle, es unha nena moi lista, tes que aprender ben a ler e a escribir, es unha nena moi lista, non? Para a miña tía, aquel mestre sempre foi, claro, o seu Don Juan, realmente. O caso é que hai uns anos o meu tío díxome que sería daquel maestro que tivemos, porque no ano 36, cando foi a guerra, desapareceu. Xa me empezou a dar algunha pista máis, non, de por onde ia a cousa. E, pois, hai 4 anos, unha boa amiga miña, que é historiadora, investigando outras cousas, bueno, pois deu coa nova del Progreso de setembro de 1936, onde aparecía a listaxe do profesorado depurado xa, non, dos seus postos de traballo, e entre eles figuraba o mestre da parroquia de Castroncelos, que, por certo, non era Don Juan, ali aparecía un nome que era Tiziano Picón San Miguel. Quen era Tiziano Picón San Miguel? Bueno, pois, por suposto, ben podedes imaginar que me puxen a búsqueda de Tiziano Picón. Tiziano Picón San Miguel
Era un home, en efecto, raquítico, porque súa nai pasara moita fame, segundo el conta, cando ele estaba no seu ventre. Unha familia moi humilde, logrou estudar magisterio, foi mestre en Valladolid, foi mestre en Durango, foi mestre en Bilbao. E estando en Bilbao no ano 17, entra en contacto, el viña dun cristianismo de base, e empeza a entrar en contacto con algúns sindicatos, como un do obreiro, e acaba no anarquismo. E iso casi acaba con el, claro. Meterono no cárcere, supostamente por facer propaganda anarquista na escola, que lle encontraran folletos, panfletos e demais literatura libertaria na súa casa. E entón, desterrárono de Bilbao. Desterrárono a un lugar remoto, aí no medio de Galicia, a unha aldea de preto de Quiroga, primeiro, a Covas, e logo a miña parroquia, a Castroncelos. Quen era Tiziano Picón? Tiziano Picón foi un enorme divulgador das ideas anarquistas, íntimo amigo de Durruti, por exemplo, ou de Federica Montseny, nada máis e nada menos, que dirixiu o xornal CNT del Norte durante toda a guerra, e que, en efecto, no ano 36, cando viu que o alcalde da Pobra do Brollón e o xuiz e el padre de familia de Orde irían por el, desapareceu sen deixar rastro. El asinaba os seus artigos co nome de Juan Expósito. Juan, un nome popular, e Expósito, claro, os nenos sen pais. Aí tedes un documento que hai algúns sobre algunhas das escolas galegas neses anos, principios dos anos 40, e entón aí veñen os nomes das aldeas, a cantidade de nenos aos que supostamente lle daba a clase Juan Expósito. Son datos falsos. Había moitos máis nenos dos que aparecen aí. A cantidade non é esa. Probablemente é certo que a media total dos que ían serían 39, pero o total de poboación infantil eran moitísimos máis que 55. Inda así, xa vedes, total de poboación infantil que adoitaba ir á escoliña, 55 nenos. Tiziano Picón, na Guerra Civil, estivo na fronte de Asturias, logo pasou a Francia, cando se evacuou Asturias, volveu a entrar polos Pirineos, estivo traballando como miliciano da cultura en Cataluña, alfabetizando nenos nos hospitais, neniños feridos. No ano 39, colleu o camiño a Francia canda os miles de persoas que cruzaron na retirada e acabou os seus días nunha fosa común nun campo de concentración no sur de Francia. A única imaxe que se conserva de Tiziano Picón é ese home que vedes aí no medio, claro, na fronte de Aragón. No camiño había un home, chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Chamábase Tiziano, soletrean as serpes, chamábase como home que arrastraba unha maleta de libros polo cosmos e todos se asombran de que saiba ler aquele home coxo enclenque que falaba un castelán de Castela recio, pero logo o seu cerebro sutil, maravilloso, facía malabarismos con amor, explicando as plantas monocotiledóneas e unha regra de 3 e que Deus non existe. Por primeira vez, era 1933, viron os nenos un globo terráqueo e souberon que o orbe daba voltas arredor das súas cabezas. O fondo misterioso das palabras esdrúxulas revelouse como a música que é caligrafía, caricia e toda a dignidade humana buscando a paz perpetua. Chegaban á escola co estómago baleiro, cheos de frío e de barro, e algúns non ían nunca, destinados a crer soamente no poder dunha ramiña de loureiro cravada na terra para espantar o trono, a saraiva, a acidez do odio no pH hipersensible do subsolo. Algúns non ían nunca, e son
unha cifra máis nas taxas de analfabetismo que é a tristura polisílaba maiúscula despois dun punto. Algúns non ían nunca. E incluso eses non esqueceron o mestre do tempo da República, que desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura, igual cos caracóis que raspan o mofo de cada pedra para suavizar o mundo, igual cos caracóis en cuxa cuncha pedagóxica medra unha espiral logarítmica, esa lenta matemática vital racionalista, igual cos caracóis. El, mestre do tempo da República, desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura. Chamábase Tiziano Picón e pasou fame no ventre da súa nai. A súa mente fabulosa de feto soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos seus osos pequeniños porque necesitaba fósforo o seu sangue. O neno raquítico era, porén, portador de luz. Que non veñan ver os tres magos á súa cabana humilde en Tudela de Duero, que non lle traian mirra, ouro, incenso, que non se achegue o poder á barricada do seu pequeno corpo envolto no ben máis prezado da liberdade. En pé, pobo obreiro, chamábase Tiziano Picón e pasou fame. A súa mente fabulosa soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos teus osos porque necesitaba fósforo o seu sangue. No camiño había un home, chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Collía entre os brazos a miña tía, unha nena coxa cunha perna deforme a causa da polio, e como se fose un ramo exquisito de rosas en latín, dicíalle: la R con la O, ro, la S con la A, sa. Es una flor como tú, diferente a todas, tan hermosa. La R con la O, ro, la S con la A, sa. E despois, tenaz como un talo no medio da xeada, proseguía a lección de cousas ante o asombro de 50 nenos pobres, alimentados con centeo e castañas, e cuxa pel curtida era un libro de historia contemporánea. Ningún deles esqueceu o mestre da República, que desapareceu sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura. Meteu na maleta un par de zapatos, un pantalón, a conquista do pan e a rabia contra o cacique. Marchou ao alborexar antes de que o sol delatase a súa bondade, que fuxía agarrada a un caxato camiño abaixo, para que o cura, o xuíz e o pai de familia de orde non berrasen o seu nome, lanzando ao aire uns grillóns, unha bala e unha calumnia que lle atravesase o occipital ata matalo 3 veces. Unha a causa da delicadeza, outra a causa do saber, outra a causa da anarquía. Aí vai o poeta perfecto que non escribía poemas, senón panfletos preciosos e practicaba o humor ortográfico. Asinaba como Juan Expósito, cun nome en nome do pobo e o apelido do senpai. Aí vai a utopía a coller o tren cun nome falso cheo de verdade por dentro. Aí vai ninguén disposto a defender a todos coa súa vida. Aí vai o poeta perfecto. No cerco de Oviedo viu, por primeira vez, as bombas de acio que matan máis porque é así como explota a metralla das estrelas. Era o crime cósmico do fascismo no medio do camiño, onde había un home, chamábase Tiziano Picón, corría coa súa perna a rastro entre cadáveres que teñen os ollos abertos desde 1936. No cerco de Oviedo viunos por primeira vez para sempre. E mentres, en Castroncelos, os nenos preguntábanse se mataran aquel seu mestre, incrédulos, porque non se pode matar a fórmula da circunferencia, nin a punta de pistola se escribe o ben con V. Ende xamais souberon que el era un millón anónimo pelando patacas nas trincheiras, distribuindo munición e libros en camións naquel extremo norte da terra. Non imaginaron nunca que buscou entre os cascallos de Durango a vida da súa irmá como o resto dun cabalo que berra. E como compartiron de novo aquela fame fraterna que chegaba da infancia facendo ruído cunha culler nun prato baleiro de madeira. Había un home no medio do camiño. Chamábase Tiziano Picón, oulando en fronte dun orfanato, maldicindo a caridade burguesa, proclamando a felicidade como un dereito inalienable, a unión libre, o prazer, como a calquera especie animal
de comprensión suprema. No camiño da vida, pódese acabar coa vida dun home que está no medio dun camiño. Estaba agardando o capital cos 2 canos da súa escopeta. Estaba agardando o odio do militar armado de ignorancia e deber e unha gota sagrada de sadismo no medio do camiño. Pero el, Tiziano Picón, o neno raquítico de Tudela, levaba víveres á fronte de Aragón, choraba cando ninguén o vía, agás eu, 86 anos despois, postos os pés no camiño. Viu derreterse o cinturón de ferro como un magma proletario consumido no inferno e aqueles nenos perseguidos por proxectís subir a barcos e a trens abortados das súas nais aos 10 anos de ter nacido. E eu choro cando ninguén me ve, agás ti, Tiziano Picón, miliciano da cultura, que alfabetizaba nenos feridos en hospitais de Barcelona e ao rematar a lección pechaba tras de si a porta disimulando o brillo da súa tenrura. No camiño había un home, eu digo en alto o seu nome, chamábase Tiziano Picón ou ninguén cruzando todas as guerras na fronteira con Francia. No rexistro non entregou nada, ia só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na area de Argelés e no campo de Bram no ano 40 a lucidez da súa mente escapa dun barracón sen que o corpo poida seguila, nin Deus nin amo, dicía. Poucos meses despois enterraron a Juan Expósito nunha fosa común un nome en nome do pobo e o apelido dos senpai. Foime moi difícil saber onde acabara Tiziano Picón porque nos arquivos franceses non había ningún Tiziano Picón. El rexistrouse cando atravesou a fronteira ata o final coherente como Juan Expósito. Canto tempo me queda? 10 minutos. Eu fun unha nena sen libros. Na nosa casa, como xa puidestes adiviñar, había vacas, ovellas, porcos, unha cabra, cans, coellos, pero libros non. Nin sequera tiñamos o dicionario do idioma dominante. Había únicamente, iso sí, os libros de texto dos meus irmáns maiores e os libros de lectura obrigatoria do instituto. Non vou entrar no debate. O meu primeiro club de lectura foi coa miña irmá no monte. Iamos de tarde coas vacas aos prados e miña irmá, 8 anos maior que a min, sempre levaba ese libro de lectura do instituto, obrigatorio. Lembro estar sentada na nosa aira sentindo pacer as vacas e ler, por exemplo, a Metamorfose de Kafka por quendas coa miña irmá. Páxina eu, páxina ela. Aquel impacto da transformación de Gregorio Samsa. Recordo moi ben o día que a nosa cabra, moi sabia, nos comeu, sen que nos percataramos, varias páxinas do Quixote. Con gran horror para a miña irmá, que logo decía, como me pregunten algo do que había nas páxinas que comeu a cabra. Bueno. E lembro moi ben como eu aprendín a biografía de Sócrates aos 8 anos e por que eu nunca esquecerei que ese señor naceu no ano 470 a.C. E non o esquecerei nunca porque era a voz sagrada da miña irmá quen mo contaba. E así foi como lemos, entre as dúas, o Lazarillo e o Cantar de Mío Cid e o Libro de Bon Amor e a Celestina e un cacho do Quijote.
Aquela lectura no amor fraterno, mentres o meu irmán, que é profe de matemáticas, vía xa florecer os números na súa mente de matemático. A primeira vez que aprendín a ler foi o infinito. E a segunda vez foron os libros. Quizáis por iso na poesía, que é un coñecemento profundo, escribo o infinito. E todo o demais é literatura. A poesía, para min, e xa foi dito por outro poeta esta mañá, aquí, a poesía é para min unha mirada hipersensible sobre o mundo. E é poeta quen se comporta como tal, e non quen escribe, ou non só quen escribe. Todo auténtico poeta ten a natureza dun tricóptero, que tedes aí nesa imaxe. Un tricóptero é un pequeno insecto que na súa fase de larva fluvial fabrica cunha seda que el mesmo segrega un casulo feito con pedriñas e paus para segurecer ata o día en que a súa madurez biolóxica o fai sair voando en dirección ao amor, a reproducirse. Todo poeta auténtico, toda poeta auténtica, seguramente entre este público hai moitas e moitos, aínda que non escribades. Todo poeta auténtico segrega esta seda que segregan os tricópteros. E con ela imos pegando o noso corpo, a nosa materia, emocións e experiencias propias e alleas. E así acabamos fabricando o noso casulo maravilloso. A primeira vez que aprendín a ler foi o infinito. A segunda foron os libros. Nos libros de lengua española dos meus irmáns maiores atopei os primeiros fragmentos poéticos como exemplos didácticos dos tipos de estrofa ou como breves mostras dun xénero ou movimento literario. A literatura foi chegando así en forma de iceberg, de misterio non desvelado, de aparición sutil, tal o voo dunha ave descoñecida que atravesa a mente. Xa sabemos que hai un especialista ou dous nesta sala sobre aves, non me vou meter nisto. Eu tiña 8 anos e merquei un caderniño precioso para anotar os meus primeiros versos. Non digades que non é elegante. Era, polo que se ve, algo moi serio. Mercar unha libreta especial para anotar as formas do infinito. E así comecei a ser esta especie de animal textual, ¿no?, que chegaba a casa coas sílabas inda fervendo nos dedos despois de ser contadas para un cuarteto ou para unha décima. A miña avoa paterna era analfabeta e era a Benigna, que vos ensinei antes, aquí tivos 16 fillos, e era a parteira da parroquia. Sabía rezar o responso para facer aparecer cousas perdidas, exactamente igual ao que facemos os poetas. Sabía a avoa Benigna curar picadelas co corno dun alicornio, que esta é outra historia para contar outro día. E sabía como protexer do meigallo. Era analfabeta, pero sabía sandar os ollos cando a sucidade entra neles. Había que introducir isto, que vos vou amosar agora. Agora vou facer aquí un salto isto. Iso son unhas sementes que aí na imaxe ainda parecen grandes, pero xa veredes que non. Aí no fondo do bote hai unhas sementes diminutas. Bueno, pois son as sementes da planta chamada Galocristo. Había que introducir entón unha diminuta semente desta planta no ollo, delubalo un pouquiño, e despois xa a semente sai envolta coa sucidade toda do ollo e deixa-o perfectamente limpo. Meus compañeiros e compañeiras, a lectura é, e tamén para min a escritura, unha semente de Galocristo que limpa a mirada. Esta primavera o meu compañeiro e máis eu sementamos o Galocristo na nosa horta. Mentres agardamos que floreza, eu douvos nesta miña palabra un grauciño. Parece que nos temos que ir, que xa nos apagan a luz,
xa vou. Eu douvos na miña palabra, ahora que chegaba o momento emotivo, fanme isto. Bueno, mentres agardamos que floreza, eu douvos na miña palabra un grauciño destes, para que el vos prepare a mirada para recoñecer e ler no profundo o infinito que sodes. Moitas grazas. Graciñas e ánimo, que nos queda o peor, pero queda pouco. Ben, para rematarmos, antes de marchar, a mí gustaríame que me acompañasen aquí os meus compañeiros da asesoría, porque sin eles estas cousas non acontecerían. Somos un equipo, por favor, vide por aquí. Dar as grazas tamén ao equipo técnico, darlle as grazas ao Cafi, Carlos, Jennifer, Marta Valderrama, nada, pois eso, que teñades un bo final de curso. Ben, Olga, tamén. Sí. Eso, que teñades un bo final de curso, unha boa viaxe de volta e, bueno, agardamos vos noutra.